Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información na radio, na televisión municipal de Cerceda. Tamén se o desexan en internet, en rtvcerceda.com. Hoxe falámoslles neste informativo do xoves, día 8 do mes de maio, de que o luns que ven o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva vai a recibir un premio de toda Galicia por o Día das Letras Galegas. Sabremos delo. Tamén da Festa Social da Terceira Idade de Cerceda, será o 17 de maio, e son casi 630 persoas anotadas. Falaremos da segunda Festa Veciños polo Rural, que xa será este sábado, dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas, que coitaremos hoxe a concelleira Cristina Capelán do que se vai organizar. Recordemos a Poseidon Reis, esa carreira de obstáculos que vai a congregar a casi 1000 participantes, será o día 31 de maio, e hoxe 50 rapaces irán ao partido de Liga ACB de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona Rapaces de Cerceda. Lembramos que aínda se poden anotar a homenaxe ao cura don Albino Verdía, poden anotarse a renovación do DNI ou do pasaporte, que será o día 21 de maio aquí en Cerceda. E nos deportes xa estamos a xoves, imos saber cal é o calendario deportivo dos nosos equipos para esta fin de semana. En canto tempo, para mañán teremos xa tempo máis revolto, afástase o anticiclón e haberá máis nubosidades que sol. Comenzamos a crónica da xornada falándolles que este próximo luns a Xunta de Galicia entrega no Colexio da Silva un premio sobre o Día das Letras Galegas. A Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura, da Consellería de Educación, otorgou ao Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primeiro premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral, as homenaxeadas no Día das Letras Galegas, que coincide máis que dúas das protagonistas homenaxeadas son do noso concello. Este luns, ás 12:30, terá lugar un acto no que se lle entrega por parte da Xunta un diploma e un cheque aos alumnos do Colexio da Silva que ganaron o concurso coa elaboración dunha exposición de 10 cartéis sobre as cantareiras e a poesía popular oral, e tamén un caderno didáctico que guíe a observación dos cartéis e fomenta tamén a labor de investigación do alumnado sobre as homenaxeadas. Neste certamen puderon participar todos os centros docentes de ensino público non universitarios dependente da Consellería de Educación de toda Galicia. Tamén na convocatoria, que estableceu dúas categorías, unha delas era para os centros de educación infantil e primaria e unha categoría B para os centros da ESO ou de bacharelato e formación profesional. Por lo tanto, o gañador do concurso na categoría A, a de infantil e primaria, foi para as cantareiras e a poesía popular oral elaborada polo Colexio Plurilingüe Celso Emilio Ferreiro da Silva. O premio ao que lle corresponde en metálico é de 2.000 euros. Na categoría B, o premio foi para o Instituto Castelao de Vigo. O profesorado que participou de xeito activo na elaboración das exposicións gañadoras recibirá tamén unha certificación de primeiro premio de innovación educativa. Todo elo será o próximo acto, será o próximo luns na Silva, no Colexio, acto que vai a ser pola mañán, en este caso por parte da Consellería e do Colexio, un acto que será o próximo luns, lembren, e será ás 12:30 da mañán. Cambiamos de tema, agora falámoslles de outra festa, Festa da Terceira Idade, que será o 17 de maio, e que a día de hoxe xa son máis de 630 os anotados. Todo un récord, máis xente que o ano pasado, que superaron os 500. A Festa da Terceira Idade, lembren, será o sábado 17 de maio, que coincide tamén coa celebración do Día das Letras Galegas. Volverase de novo na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde. O grupo de gaitas San Martiño de Cerceda vai amenizar o xantar, que vai a ser como menú a base de xamón afumado, pulpo á feira, xarrete asado con patacas e 1000 follas de postre. O dúo Matices estará pola tarde e haberá agasallo para home e a muller de máis idade presente na festa. O plazo para anotarse vai a continuar
aberto e as inscripcións poden facelas, se queren, por teléfono, marcando 981 68 60 68 ou presencialmente, achegándose á terceira planta da Casa do Concello. Outra festa, pero que será xa máis inmediata, será este sábado. Se celebra a segunda festa de veciños polo rural. Este sábado, no pabellón da Silva, a partir das 2 da tarde, se celebra a segunda festa de veciños polo rural, donde se fará un gran xantar e haberá tamén música. A intención que ten esta festa é de pasar un día de conversas, de risas e de baile coa veciñanza. O menú é a base de empanada, paella, a fartar, postre e café. Os precios para os socios de 12 euros, non socios 18 euros e a rapazada de 5 a 10 anos 5 euros, os menores de 5 anos é gratuita. Pero hai que anotarse igual para saber o número de xente que vai a estar. Por a tarde haberá sobremesa coa vocalista Mary. Se poden reservar os tickets hasta a xornada de hoxe. En principio, hoxe sería o último día. Poden facelo con calquera membro da xunta directiva ou no teléfono 686 31 94 83. Falamos agora dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas que organiza o Concello. Será o próximo 17 de maio cando se celebre o Día das Letras Galegas, que este ano ten como protagonista Cerceda. A Real Academia Galega decidiu quen recibirá a homenaxe. Lembren que vai a ser o Día das Letras Galegas, o 17 de maio, adicada ás cantaireiras e á poesía popular oral. A homenaxe estará personificada en dúas mulleres de Cerceda, Adolfina e Rosa Casás Rama, xunto con outras 4 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e da beleza. Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na Vila de Iglesia, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega e, ademais, este día se vai a facer ese homenaxe. O Concello de Cerceda programou para o venres día 16 a 6 da tarde a colocación dunha placa na Vila da Iglesia na honra das nosas veciñas, de Adolfina e de Rosa. Logo, a 7 da tarde no auditorio actuarán as nenas e nenos do Colexio da Silva ca súa obra As Ferreñas, da autora Paula Carballeira. As Ferreñas, feita polo grupo de mociñas que lle dá o nome á obra de A Silva, invocan as 7 cantareiras das letras galegas para, a través de coplas, piques e réplicas áxis e divertidas, reivindicar as voces de tantas mulleres que ao longo dos séculos foron as principais creadoras e transmisoras das cantigas e con estes versos siguen dándolle vida á poesía popular. O día seguinte, o sábado 17, ás 11 da mañán, presentaránse un mural no auditorio sobre as cantareiras e actuarán as pandereteiras das Encrobas e tocarán tamén e cantarán algunha das cantigas de Adolfina e de Rosa. Ás 12 do mediodía hai un contacontos infantil chamado As Cantareiras, que ademais fan, en este caso, referencia ao Día do Libro, xa que se lle foi entregado aos nenos e nenas de infantil e primaria un libro sobre as cantareiras. O domingo día 18, ás 12 do mediodía, hai teatro coa obra para todos os públicos Agora que ven a noite. Tamén unha obra sobre un libro que se lles entregou aos rapaces de secundaria relacionado tamén coas cantareiras. O venres 23, para rematar, ás 7 da tarde no Auditorio Municipal actuará Richi Casás, que ademais de ser familiar, sobriño das cantareiras homenaxadas de Cerceda, tamén é músico e autor do libro Fuliada na Vila. Ofrecerá o seu espectáculo 586 cantos, iniciativa do Museo do Pobo, e homenaxeará a todo aquel traballo de campo que fixo Dórece Subor, que desenvolveu de par xunto co académico Antón Santamarina e que frutificaba no Cancioneiro Popular Galego, editado pola Fundación Barrio. Pois de todo isto falamos coa concelleira de Cultura, en este caso Cristina Capelán, que nos decía o seguinte. O 16 de maio, ás 6 da tarde, vanse a colocar nas casas das protagonistas, de Rosa e de Adolfina, unhas placas conmemorativas, non? Con unhas palabras que se lle adican e se van a colocar o venres 16 ás 6 da tarde.
pode acercarse quen queira e, bueno, intentaremos a ver se pode estar algún familiar de Rosa e Adolfina, que ademais eles tamén se puxeron en contacto con nós e bueno, intentaremos que estean ese día. E despois ás 7, pois, como ti ben decías, ese premio que levaron os nenos do CEIP Celso Emilio Ferreiro, pois van a facer esa representación no auditorio, a representación da obra As Ferreñas, que tamén, pois, bueno, fala un poquinho das pandereteiras e contan a historia delas e fan así unha obra moi bonita que eu creo que vai a gustar moito. Eso sería ás 7 da tarde no auditorio. Sí, ás 7 da tarde no auditorio municipal. O venres está todo o mundo invitado, polo tanto, todo pero mundo que se continúa o día seguinte, non? O día propio de Letras Galegas. O propio día, o sábado 17 de maio, ás 11 vaise a facer a inauguración dun mural que se pintou no centro cívico, no auditorio municipal. Eu creo que, bueno, máis ou menos todo o mundo xa puido ver algo do que se está facendo ali, bueno, pois vaise a facer a inauguración oficial ca axuda e cas cantareiras de Encrobas, cas pandereteiras de Encrobas, que lle van a dedicar pois algunhas pezas, unha peza que elas mismas compuxeron para Rosa e Adolfina, e van a cantar tamén algunhas das súas cancións. Eso o sábado ás 11. E despois ás 12 vamos a ter un contacontos infantil para todos os públicos que se chaman As Cantareiras, tamén relacionado cas cantareiras, e ademais isto, o día 23 de abril, o día do libro, tamén como ben falabas, se lles entregou aos nenos dos colexios, dos centros, uns libros, a infantil e a primaria, un libro que se titula As Cantareiras, que está moi bonito, fala un poquinho da traxectoria que seguiu Dorotea Schubart para investigar as cantareiras que reciben este recoñecemento, e que fala tamén de Adolfina e de Rosa. Entonces elles entregou eses libros a eses nenos, e despois a eso regalouselle, bueno, con outro título que veremos a continuación. Porque esta das 12, do sábado ás 12, é un contacontos chamado As Cantareiras, baseado precisamente nese libro que se lles entregou previamente, non? Claro, sí, e que fala, pois eso, dese recorrido para bueno, pues como se realizou ese recorrido, esa investigación, que fala das cantareiras, da música popular, e un poquinho así para público infantil, pero lóxicamente público familiar, para todos os que se queiran acercar, seguramente que tamén está moi ben. E ás 11, pois a inauguración, tamén están todos invitados. Ben, dedicade o Concello 3 días, porque o domingo volve a haber máis actividade, non? O domingo volvemos a ter no auditorio, tamén no auditorio municipal, ás 12, pois o que falábamos, unha obra de teatro que se chama Agora que ven a noite, e tamén é en base ao libro que se regalou o 23 de abril aos nenos da ESO, e que tamén fala pois das cantareiras, non? Do que é a historia das cantareiras, da música popular. E, bueno, sí que é certo que para nenos un poquinho máis maiores, a partir de 8 ou 10 anos, pero en xeral non ten ningún tipo de complicación, co cal poderá ir tamén, o sea, público familiar, para todos os que queiran asistir. E tamén quedan todos convidados. Moi ben, e aí non se pecha, porque creo que aínda logo o venres 23 habrá un acto especial. Sí, bueno, era un acto que queríamos ter xusto para ese fin de semana, pero como, bueno, pues está moi solicitado, conseguimos traelo para o 23, e é así un espectáculo, unha actuación na que aparece, na que está Richie Casas, que se chama 586 cantos, e, pois sí, eso é como pois, unha traxectoria, unha obra, non, que trata sobre o cancioneiro popular, e como, pois tamén, é froito desa investigación que Dorotea Schubart fixo para conseguir os cantos que aparecen no libro que regalamos, e, bueno, eses cantos que están recollidos e que nos devolven un pouco a historia, non? A historia de antes, eses cantos que se realizaban nas casas. Richie Casas, que ten moito que ver con as homenaxeadas, non? Richie Casas, que é neto de Rosa e sobriño de Adolfina. Sobriño ou afillado, estou aí, creo que era sobriño de Adolfina, sobriño mínimo. Sí. E, bueno, que conseguimos que este o 23, vale, intentamos que estuvese ese fin de semana, pero, bueno, claro, despois do recoñecemento, si xa de por sí, claro, tiña moito esta actuación, esta obra,
tiña moita repercusión, agora, claro, máis. Pero, bueno, venres 23, a temos nós aquí en Cerceda, e ademais constame que hai moita xente que non la pediu, que lle falaron moi ben dela, co cal todo mundo invitado tamén para que pase a vela. O venres 23 ás 7 da tarde. Continuamos co informativo para falarlles agora da proba de obstáculos máis importante xa, das máis importantes de España, como é a Poseidon Race, que será en Cerceda o día 31 de maio. O próximo 31 de maio terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race, que este ano pois ten de novo casi que 1000 persoas anotadas, e que como novedade ás 11:30 da mañán van a organizar o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático, donde o 100% do recaudado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio da inscripción é de 10 euros e tamén se poden anotar en ccnorte.com. Logo xa a mediodía, a primeira proba, comenzarán polos atletas élite, starter, etc. Decir que a Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa na categoría élite. Decir que a día de hoxe esta carreira pois conta con atletas, deportistas, campeóns de España, de Europa e do resto do mundo. Isto será, lembren, o día 31 deste mes de maio. Hoxe xoves 50 rapaces esta noite irán ao partido de baloncesto que disputan no Coliseum da Coruña o Básquet Coruña e o Barcelona. Un autocar, hoxe xoves, lembren, saiu sobre as 7 da tarde, os que nos sigan o informativo da noite, pois xa estarán ali ás 8:30, pois disfrutando dese encontro, e foron acompañados polos concelleiros Óscar Golán e Suso Rama para ver este partido da Liga ECB entre o Básquet Coruña contra o Barcelona, encontro importante para que os coruñeses loiten por manter a categoría. Cambiamos de tema, recordamos que o sábado día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas de Cerceda, de Encrobas, de Meirama, de Lesta e Mercurín. Ele, don Albino Verdía, colaborador tamén desta casa, é un acto que comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas, para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. O xantar será a base de entrantes, pulpo, carne e postre. Tamén incluyes aí un agasallo. A partir das 4:30 da tarde actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. E se vostede está pendente de renovar o DNI ou o pasaporte, que sepa que poden facelo aquí en Cerceda. O próximo día 21 de maio, mércores 21 de maio, axentes da Policía Nacional con unha unidade móvil estarán en Cerceda para renovar o DNI, pero tamén este ano como novedade o pasaporte. Será o mércores 21 no Auditorio Municipal. Se alguén quere pedir cita, pode facelo no Concello, na planta baixa da Casa Municipal. Xa nos deportes, pois repasamos, xa estamos a xoves, o calendario deportivo da fin de semana en as competicións que aínda quedan pendentes, xa irán rematando unhas, outras estamos nas últimas xornadas, etc. Pois comenzamos pola segunda categoría Galicia, encontro importante para o Queixas, que pretende ser campeón de Liga, xa conseguiu a pasada semana ser ascender de categoría a Primeira Galicia, e agora o que pretende é conseguir o campeonato, ser campeón. Xoga en Dorneda Queixas, o partido de domingo a 6 da tarde no campo da Marola en horario unificado. Ten que vencer, depende de sí mismo, ou facer o mismo que faga o Sporting Coruñés. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense, a falta de 2 xornadas, se mide na casa o Pontecarreira. Atlético Cercedense Pontecarreira o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. Pola súa parte, o Rodís xoga fora da casa, Vilasantar Rodís. O partido tamén é o domingo ás 7:30 da tarde en Vilasantar. Fora da casa tamén xoga o San Martiño, Curtis San Martiño, o domingo ás 8 da tarde no campo novo de Curtis en Curtis.
No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles tamén rematando o último partido de Liga, xogano en Crendes. Crendes Atlético Cercedense Xuvenil. O encontro é o sábado pola mañán ás 11:30 en Meangos, un equipo xuvenil que mantén a categoría na que conseguiu ascender o ano pasado e brillantemente mantén a categoría na mitade da tabla. Os cadetes e os infantís xa remataron a Liga, mentras que os alevíns xogan en Vilaboa. Olímpico C Atlético Cercedense Alevín, o encontro este sábado a 1:00 en Vilaboa. Os benxamíns, o equipo A xoga en Sada. Sada B Atlético Cercedense Benxamín A o sábado ás 11:30 da mañán en Sada. E o Atlético Cercedense Benxamín B xoga na casa contra o San Pedro C, o sábado ás 10 da mañán no Roxo. O equipo Prebenxamín, disputando o campeonato, xoga na casa Atlético Cercedense Prebenxamín Brexolema o sábado ás 11:10 pola mañán no Roxo. No fútbol femenino de fútbol 7 xogan fora da casa Zenit Atlético Cercedense Femenino o domingo ás 5 da tarde no campo da Torre número 5. Por último, no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Bribes Cerceda de veteranos o domingo ás 12:00 no campo do Brexolema, e na segunda B de veteranos hai un San Martiño Poulo o domingo ás 11 no campo da Revolta en Queixas e un Rodís de veteranos Unión Campestre o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. Rematamos co tempo. Durante mañán venres continuará a inestabilidade atmosférica con aire frío en capas altas, con unha situación na que agardamos ceos con intervalos anubrados, con chubascos localmente trebuentos, máis xeralizados pola tarde. As temperaturas mínimas terán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos sopran do nordés en xeral frouxos ou moderados no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.